A secretaria da Mancomunidade do Salnés move ficha e convoca pro vindeiro luns ás 8 do serán o pleno de constitución do organismo comarcal. Na orde do día, ademais da toma de posesión de todos os membros da Xunta da Mancomunidade, inclúese a elección das persoas que ocuparán a presidencia e a vicepresidencia. A convocatoria, segundo se explica no propio documento, elabórase en base á aplicación dunha potestade regrada prevista no artigo 8 dos estatutos que establece o prazo de constitución da Mancomunidade e que habilita a secretaria a realizar a notificación da convocatoria do pleno cando solicite a cuarta parte do número legal de membros e previamente non se procedese a súa convocatoria por parte do presidente. Pola súa banda, fontes próximas a Gonzalo Durán aseguran que o alcalde de Vilanova non recibiu aínda ningunha notificación pro pleno do luns, aínda que recoñecen a existencia dun informe que avalaría a capacidade da secretaria para facer esa convocatoria. Esta mañá, o aínda presidente en funcións daba un xiro na súa estrategia propoñendo que a presidencia do organismo comarcal pase a ser a partir de agora rotatoria. Di que son tempos de consenso. Se trata de hacer como en Arosa Norte, hacerlo rotatorio, de forma que cada año esté un ayuntamiento. Se hace una lista por orden alfabético, cada año un ayuntamiento, se sortea por qué ayuntamiento se empieza, pues se empieza por el que quieras, por Meaño, pues empieza por Meaño, un año Meaño, segundo mes, después debe ser Ribadumia, un año cada uno, cambia la legislatura. ¿Cambia los alcaldes o los partidos que gobiernan ese pueblo? No importa. Esta nova proposta chega pouco despois de que Durán propuxese o PSDG sentar negociar un chamamento ao diálogo que pasou desapercibido entre as filas populares e que foi rexeitado polos socialistas. Creen que é oportunista. Nos parece esta proposta agora neste momento pois unha tomadura de pelo, non? Nos sempre decimos que se en algún momento tiña que haber diálogo foi fai máis de 4 anos cando hubo un empate nas votacións que hubo na Mancomunidade entre Gonzalo Durán e José Antonio Cacabelos, alcalde do Grove. E daquela Durán, pois, lexos ou lonxe de querer negociar, pois decidiuse manter no cargo, non? 4 anos máis. Entre tanto, o tempo corre en contra da Mancomunidade. A conta xeral do ente debe aprobarse antes do 31 de decembro e toda apunta a que non vai ser así.